A Vía da Prata, unha das rutas máis antigas e fermosas do Camiño de Santiago, e, sen embargo, unha grande descoñecida. Trazada xa na era cristiá prolongando unha antiga calzada romana, goza da honra de ser o camiño xacobeo de maior percorrido. Na segunda metade do século XIII, comeza xa a ser utilizado por peregrinos de Andalucía e Extremadura. Así mesmo, unha vez o camiño se adentra en Galicia, percorre un patrimonio natural e etnográfico excepcional. Aínda con todo, a súa entrada á cidade de Santiago de Compostela é, se cabe, aínda máis espectacular. A vía entra no concello pola Susana, segue o Camiño Real de Angrois e discorre pola Rúa do Sar e a Rúa de Castrondouro até chegar á Zona Vella, onde os peregrinos poden desfrutar da arquitectura impoñente da Praza do Obradoiro e a Catedral de Santiago, o seu destino final. É necesario que poñamos en valor esta vía, sen dúbida é a entrada máis amable e bonita para os peregrinos. Será no percorrido dese camiño onde poderán pararse a contemplar certos lugares pouco coñecidos e valorados na cidade. Recunchos especialmente fermosos ou históricamente relevantes que merecen a súa posta en valor. Facendo un alto na Rúa do Sar, encontraremos unha das construcións religiosas máis curiosas da cidade, eclipsada pola importancia social e relixiosa da catedral. Trátase da Colexiata de Santa María do Sar, un templo católico de orixe románica considerado ben de interese cultural. Construída no século XI por orde do arzobispo Diego Gelmírez como favor ao seu colaborador Muni Alfonso, foi inicialmente pensada como lugar de retiro. A súa construción estética está fortemente influenciada polo mestre Mateo. Co paso do tempo, acolleu unha capela e unha comunidade de monxes, sendo belamente decorada con imaxes e pinturas. Como curiosidade, podemos contemplar que o muro norte atópase notablemente inclinado, presumiblemente debido á mala orografía do terreo e á construción pouco previsora das naves laterais, polo que tivo que ser corrixido coa construción de arbotantes para evitar un deterioro maior. Adentrándonos no corazón de Santiago, atopamos a única porta que se conserva da antiga muralla que daba acceso á cidade, o Arco de Mazarelos. Trátase dunha das 7 portas pertencentes á muralla, construída por Cresconio e que chegou a acadar unha lonxitude próxima aos 2 km. Esta edificación dá lugar á praza que recibe o mesmo nome, un lugar singular que hoxe en día ten un marcado carácter universitario e onde se mostran os vestixios da antiga Praza do Pescado. Na actualidade, trátase dun lugar concorrido tanto por peregrinos como por turistas de todo o mundo e que permite disfrutar dun ambiente cheo de vida e de monumentos de grande importancia arquitectónica, como a Igrexa da Universidade ou as facultades de Filosofía e Xeografía e Historia. Se nos desviamos cara á dereita, unha vez pasamos a Facultade de Historia, chegaremos a unha das zonas máis vivas da cidade, o Mercado de Abastos. Construído no ano 1941 polo arquitecto Joaquín Vaquero Palacios, está emplazado sobre o antigo mercado da cidade que data de 1870. Na actualidade é un punto de interese gastronómico para aqueles que desfruten dos produtos autóctonos e naturais. Como atractivo engadido, preto atópanse as dúas igrexas de San Fid de Solovio e de San Agustín do Norte. Como podemos ver, Compostela é unha cidade viva, xa sexa atravesando o camiño cara a Zona Vella, visitando unha antiga igrexa inclinada ou desfrutando das frutas e verduras do mercado de Abastos. Podemos ver como Santiago está chea de recunchos e misterios por descubrir. Anímaste a coñecelos todos?